A Deputación de Pontevedra pon en marcha unha nova liña de axudas para o sector primario. A achega dun total de 700.000 euros foi aprobada esta mañá no marco da Xunta de Goberno provincial. Para nós, o sector primario é un sector fundamental nesta provincia, é un motor de emprego e de economía, e con liñas de axudas como as que hoxe aprobamos, avanzamos na súa modernización para que poidan gañar en competitividade e poidan ir a máis, como está indo esta provincia. A liña de axudas ten dúas vertentes. Dunha banda, destínanse 350.000 euros ás cooperativas agrogandeiras dirixidos a financiar investimentos. Neste caso, a achega máxima non pode superar os 45.500 euros en cada caso. Son investimentos nos que pretendemos que os beneficiarios melloren os servicios das cooperativas, a comercialización, a transformación e valoración das producións, a formación técnica e o asesoramento ou tamén o uso das novas tecnoloxías e enerxías renovables. Da outra, a Deputación destina os 350.000 euros restantes ás confrarías de pescadores. Aquí 100.000 resérvanse para investimentos, 250.000 euros para financiar gastos correntes. Investimento destinamos 100.000 euros do total de 350.000 e poden subvencionar material de vixiancia, equipos informáticos, mobiliario, construcións e formacións. E para gasto corrente, 250.000 para pagar combustible, electricidade, adquisición de semente, gastos de persoal, roupa impermeable ou hidrotérmica. Neste caso, fíxase un máximo de 20.000 euros por entidade beneficiaria.